Bo día a todas e a todos. En nome da vicepresidenta Maite Ferreiro, queremos darvos a benvida a este Salón de Actos da Deputación. Queremos agradecerlle por escoller este espazo ao profesor Manuel Díaz Regueiro, que é membro de IGACiencia, organizador desta conferencia que leva por título Ángeles Alvariño, a vontade de facer ciencia de calidade en condicións difíciles, e que vai impartir o doutor Xosé Fraga, autor precisamente da biografía de Ángeles Alvariño no Álbum da Ciencia, e ao cal queremos agradecer tamén a súa presenza. Sen máis, espero que desfruten deste acto con motivo do Día da Ciencia en Galego. Nada máis, pola miña parte, cedo a palabra a Manuel. Bo día a todos e a todas. Como sabedes, levamos 13 anos celebrando o Día da Ciencia en Galego e celebrando a moitos homenaxeados. E últimamente, facemos un pouco de sesgo para darlle o homenaxe a mulleres. É dicir, é importante que as mulleres saibades que podedes facer ciencia e, además, como nos vai a contar o relator, vai a facer ciencia con vontade e con forza. Decir que este ano dedicamos a Ángeles Alvariño e a un rapaz, casi un rapaciño, que é matemático, que, sin embargo, deixou unha pegada enorme na ciencia, que é Evaristo Galois. Tamén ten esa función de ver que un rapaz pequeno pode facer matemáticas aos máis altos niveles e deixar unha pegada na historia das matemáticas que non deixou case ninguén. É dicir, que xa podedes apuntar a temática. Ben, decir que está dentro dunhas videoconferencias, non sei se moitos xa vichedes algunha das videoconferencias, si ou non. Estos non. Que celebramos, pero eso é para toda Galicia, e aquí temos que agradecerlle á vicepresidencia, porque nos, digamos, financia actividades desde o primeiro ano de Ciencia en Galego, actividades de Ciencia en Galego, e entre elas, tedes aí os cartéis que enviamos a toda Galicia despois. Nada máis, decir unhas poucas palabras de Xosé Fraga, aparte de que foi compañero meu no IES Concepción Arenal de Ferrol, hai moitos anos, pero foi compañeiro. Decir que Xosé Fraga Vázquez é doutor en Bioloxía e diplomado en Historia das Ciencias. Exerceu como catedrático de Bioloxía e Xeoloxía no IES Monelos, na Coruña. Asumiu a dirección dos Museos Científicos Coruñeses no período 2008-2011. Foi director do Álbum da Ciencia do Consello de Cultura Galega desde a súa fundación en 2011 ata 2020. Académico correspondente da Real Academia Galega, 2012 é membro do Comité Científico de Reserva da Biosfera das Mariñas Terras do Mandeo. Colabora co xornal La Opinión da Coruña coa publicación dos episodios de Cultura Científica, numerario do Instituto José Cornide de Estudios Coruñeses 2007, dirixiuno entre 2016 e 2020. Impartiu diversos cursos de doutoramento nas Universidades de Coruña, Santiago e Vigo, coordinou o Grupo de Traballo de Historia de Ciencias e das Técnicas do Seminario de Estudios Galegos e dirixiu a súa revista Ingenio. Formou parte desde 2006 ata 2017 do Consello Editorial de JUL, revista da Sociedade Española de Historia das Ciencias. É autor de numerosas investigacións e máis de 100 publicacións sobre temas relacionados coa cultura científica, educación, historia e divulgación. Recentemente publicou Xenio Indomable, Roberto Novo a Santos e Ciencia Próxima. E nada máis, deixo-vos con el que nos vai ilustrar esa vontade enorme de facer ciencia de Ángeles Alvariño. Bueno, pois, escoítase, non? Bo día a todos, a todas. En primeiro lugar, grazas á Diputación de Lugo por acollernos, a Institución Galega da Ciencia, non? Que quen organiza este evento, ao vello amigo e compañeiro Manolo Regueiro, que acaba de presentalo. Bueno, e encantado de estar aquí con todos vos. Si, o tema da miña intervención hoxe, no Día da Ciencia en Galego,
xira alrededor dunha muller excepcional, de Ángeles Alvariño, e se titula Ángeles Alvariño, a vontade de facer ciencia de calidade en condicións difíciles. A miña intervención terá dúas partes. Nunha primeira, explicarei a relevancia científica de Ángeles Alvariño, o sea, que fixo, por que unha destacada científica e por que é recoñecida, que méritos tivo como investigadora. Resumidamente, por suposto. E nunha segunda buscarei de explicarvos algo que normalmente non aparece nas biografías convencionais sobre elas e é o relativo ás dificultades que tivo que afrontar por ser muller, pola súa orixe, para poder facer ciencia, non? E nese aspecto, pois, dedicarei, como digo, unha segunda parte a tratalo. Ben, o primeiro punto, figura científica internacional recoñecida. Ángeles Alvariño naceu en Serantes, Ferrol, no ano 1916, como lle comentaba antes a Manolo, Serantes nese momento era un concello independiente. Hoxe en día forma parte do concello de Ferrol e morreu en La Joya, en California, donde traballou os últimos anos no ano 2005. Podo dar algúns datos que poden indicar a valía e o recoñecemento que tivo en vida. Non son todos, porque tivo outros tamén moi significativos. Pero, por exemplo, aí aparece que foi incluída por Elizabeth Schliemann nunha guía de mulleres máis eminentes do mundo no ano 2002. Foi escollida como sobranfeira muller latina naquel continente, nunha publicación da AZ de mulleres latinoamericanas, ou no libro das mulleres latinoamericanas, en Mendoza, 2004. Aí aparecen unha serie de títulos de recoñecemento. Pero, quizás o máis relevante do seu recoñecemento ten lugar porque figura na enciclopedia de científicos do mundo de Elizabeth Oakes en ano 2007. Fixadevos que é a única muller de procedencia hispana que aparece aí con relevancia mundial. No ano 2007. É dicir, ata aí pouco. E científicos homes tampouco aparecen moitos. Por lo tanto, isto é un recoñecemento significativo, non? Más cousas. Ángeles Alvariño tivo a medalla de prata de Galicia no ano 1993. A Universidade da Coruña dedicoulle unha semana á ciencia no ano 2005, o ano que morreu. O Concello de Ferrol rendeulle unha homenaxe póstuma no campus de Esteiro. O Instituto Español de Oceanografía construiu un novo buque no ano 2012 e lle puxo o nome de Ángeles Alvariño. Está aí unha fotografía no cartón anunciador desta xornada. E a Real Academia Galega das Ciencias elixiuna como personalidade científica para celebrar o Día da Ciencia en Galicia no ano 2015. Era a primeira vez que esta distinción recaeu nunha muller. Como digo, son distintos elementos de recoñecemento, creo que significativos. Isto é o monolito que erguemos na Coruña por iniciativa do Concello e do Instituto José Corní de Estudos Coruñeses no ano 2018. Preto da Casa das Ciencias, no Parque de Santa Margarida, igual unha vez fixechedes a visita ali á Casa das Ciencias, non? Pois temos como un paseo que lle chamamos Paseo das Ciencias, donde hai diversos monolitos lembrando a científicos e científicas importantes. Ali está, por exemplo, a matemática María Bonenburser, pero tamén está Isidro Parga Pondal e o monolito, neste caso, a Ángeles Alvariño. A persona que aparece aí na foto é a súa filla, Ángeles Leira Alvariño, que veu expresamente a ese acto e que reside pois onde viviu Alvariño nos últimos anos da súa vida, na avenida Cabrillo, en La Joya, San Diego. Ben, coido que, aínda que dunha maneira moi sintética, queda en evidencia a relevancia de quen estamos a falar, o recoñecemento que obtivo en vida ou ao pouco de morrer, non? Poucas mulleres e poucos científicos, varóns tamén, teñen acadado ese grau de recoñecemento público, non? A que se dedicou? Cal foi a especialidade científica de Alvariño? Pois ela foi especialista no estudo do planto. Probablemente tedes unha idea do que é eso, pero vou lembrar moi rapidamente. Na superficie dos océanos
hai unha serie de organismos moi pequenos, microscópicos ou de tamaño moi reducido que flotan ou se desplazan moi escasamente e constituyen o plancton. Dado o seu tamaño, normalmente non os distinguimos, casi todos, algúns podemos velos. E ese plancton, que flota sobre, como digo, a capa superior do océano, está constituído por dous tipos de componentes. Por unha banda, os seres vivos que son quen de utilizar a enerxía solar para formar materia orgánica e, polo tanto, producir alimento, e iso le chamamos fitoplancton, son basicamente microalgas, e outra parte que non teñen esa capacidade e que necesitan alimentarse dos compañeiros do fitoplancton, que son o que constituyen o zooplancton. E aí a variedade é enorme. Incluímos no zooplancton pois, desde larvas de peixes, de moluscos, de crustáceos, incluímos tamén pequenos crustáceos como os copépodos, que forman o 70% do zooplancton, e incluímos hidromedusas pequenas, sifonóforos, moitos tipos de seres moi diversos, que, como digo, se moven pouco ou simplemente flotan. Que importancia ten todo isto? Pois unha importancia capital no mundo dos océanos e no conxunto do ecosistema terrestre. Fixadevos que o fitoplancton do que estou a falar leva a cabo o 50% da produción primaria no planeta. Cando nos pensamos na produción de alimento, de produción de materia orgánica, sempre pensamos nas selvas, sempre pensamos nos bosques, nos lugares verdes. E todo iso é moi importante. Pero claro, o noso planeta basicamente é auga. A maior parte da superficie terrestre é auga. E aí quen produce alimento é o fitoplancton. Ese alimento pasa seguindo a cadea trófica ao zooplancton e dai se alimentan pois, os seres vivos que hai nos océanos, os peixes e calquer outros seres vivos. Sin a existencia dese fito e zooplancton non sería posible a vida nos océanos. Como o fitoplancton necesita luz solar, só se desenvolve nas capas superficiais e non en todas partes de maneira homoxénea. Hai zonas onde se localiza máis, outras onde se localiza menos, e diso vai depender a abundancia pesquera e outra serie de fenómenos. Ben, pois Ángeles Alvariño se dedicou ao estudo do plancton, e concretamente do zooplancton, dos animaliños microscópicos ou moi pequenos que viven nesta situación. Chegou a publicar do orden de 100 artigos entre 1951 e 1999, e varios deles foron citados ininterrumpidamente na literatura científica internacional, é dicir, foron artigos con repercusión, o que ali ela explicou tivo importancia. Por outra banda, describiu 22 especies novas. Como sabedes, hai moitos animales e plantas, pero os científicos, aparte de recoñecer o que existe, atopan nos seus estudios exemplares de seres vivos que previamente non foron descritos, que están sin nome. Como sabedes ben, os animales e as plantas, para poñerlle nomes, utiliza o latín desde hai tempo e sempre hai dous nomes, non? O nome xenérico e específico. Nós somos Homo sapiens e calquer animal ou planta ten dous nomes. Pois ben, Ángeles Alvariño puxo nome a 22 especies novas do zooplancton, o cual é un número importante relativamente, non? 12 corresponden a quetognatos, que son un tipo de... Logo veremos algúns deles, algunha foto de algún deles, 9 a sifonóforos e unha a unha nova medusa. Ademais, estableceu a distribución tridimensional, é dicir, no espacio, de varias especies de quetognatos e sifonóforos, e os seus colegas, os que traballaban con ela, puxeron o nome a dous novos exemplares plantónicos, que levan o nome de Ángeles Alvariño. Como o Ñ non funciona, Alvarinoi, non? Ben, vou contar un pouco, aquí tedes unhas imaxes de zooplancton e de plancton, o de abaixo, non? Diversos seres microscópicos. O dibuixo da dereita é un dibuixo da propia Ángeles Alvariño, dibuixaba bastante ben. Son dibuixos propios dela. Na Coruña temos o privilexio de contar co arquivo de Alvariño. Cando morreu, os seus escritos, os seus dibuixos, os seus traballos quedaron almacenados na súa casa e a súa filla, nun momento determinado, chegou a un acordo co Concello da Coruña de tal maneira que a día de hoxe, afortunadamente, se conserva no arquivo municipal.
Digo afortunadamente porque moitas veces cando morre un científico ou un creador, un artista, moitos dos seus materiales particulares pois se van perdendo ou a familia se desfai dunha parte. Neste caso, hubo oportunidade e se aproveitou de poder preservalos. De tal forma que, hoxe en día, os estudiosos da figura de Alvariña, como digo, temos o privilexio de poder ir ali e ver o material que nos encontramos. E isto forma parte dos dibuxos que ela mesma fixo dun quetognato, un desos seres moi reducidos que flotan no océano e que se alimentan pois, de algas, non? Ali na zona. Este é un cadro que está ali tamén no Arquivo Municipal, moi curioso, porque o dibuxo é dela, está aí o mar, non? Unhas ondas, pero alrededor, no marco, o que fixo é tamén dibuxar unha serie de figuras de seres que forman parte do plancton. O tiña ela na súa casa, ten unhas dimensións importantes, non? De varios metros, e hoxe en día tamén está incorporado ao seu fondo documental. Vou contar resumidamente un pouco cal foi o seu percorrido formativo e profesional. Como dixen antes, ela naceu en Serantes, o Instituto de Ferrol coido que se inaugurou no ano 1926 e ela debeu de ser das primeiras promocións. Entón, ali fixo os estudios, aí temos unha serie de diplomas que corresponden ao momento no que foi estudiante do Instituto único que había naquele momento en Ferrol, despois hubo varios. No ano 1934 foi estudar Ciencias a Madrid. Antes hubo un acontecimento, que despois subliñarei. Ela quería ser médico. O pai era médico, pero o pai negouse a que ela fixera esos estudios porque entendía que era moi dura a profesión médica, que tiña que afrontar situacións moi difíciles e que unha muller e a súa filla non era adecuado que se fixera médico. Entón, ela pasou un ano e pico sin facer nada, non, pero sin estudiar, porque se resistía a aceptar a indicación paterna e, finalmente, concluiu en que o mellor era que seguir pa diante e foi a Madrid a estudiar ciencias en 1934. Porque en Madrid só había unha universidade en Galicia, a Universidade de Santiago, e a Universidade de Santiago só tiña estudios de químicas nese momento. Nin había ciencias naturais, nin había matemáticas, non? Entón foi no ano 34, en plena Segunda República. Claro, os seus estudios se veron interrumpidos pola Guerra Civil. E Madrid estuvo na residencia de señoritas, que era como se chamaba daquela, non? E tuvo unha vida escolar moi activa, gustabanlle moitos deportes tamén, e tuvo que volver para Ferrol, que a Guerra Civil. Entón, ali deu clases particulares, casou, en 1940, con un oficial da Mariña, que, bueno, para casar, lle explicou que ela quería ter unha vida profesional, ela aceptou esa decisión dela, non? E en 1948 a familia se trasladou a Madrid, donde ela empezou a traballar como bolseira no Instituto Español de Oceanografía, un centro dedicado á investigación mariña. O seu primeiro destino profesional fora de Madrid tuvo lugar en 1952 en Vigo. Había un laboratorio, o Instituto Oceanográfico, hoxe sigue existindo, non? Con outras dimensións, e ela foi para traballar en Vigo. En Vigo estivo un tempo, se dedicou a estudios diversos. O seu primeiro traballo tuvo que ver cas incrustacións mariñas que se producen nos buques dos cascos, e despois fixo un libro con outros compañeros sobre o bacallao, sobre a pesca. Non tiña definido a súa área de investigación moi clara. Pero en 1953 lle surdiu unha oportunidade. O laboratorio de Plymouth, no sur de Inglaterra, un laboratorio importante, ofreceu a posibilidade dunha bolsa de traballo, de investigación. Entón, ela colleu e decidirse agarrar esa oportunidade. Non era doado, porque xa naquela época tiña unha filla, a filla quedou co pai, e ela se marchou prácticamente un ano a Plymouth a investigar. Con quen? Con Frederick Russell, un especialista moi importante no estudio do zooplancton. E aquí é onde ela, por primeira vez,
pudo acceder ao coñecemento dese grupos de seres vivos. Esa especialidade que sería a súa ao longo de toda a súa vida. Non, deulle unha posibilidade de formación nese grupo de seres vivos e, además, de entrar en contacto coa cultura anglosaxona. É dicir, practicar o inglés, coñecer o modo de vida deles, algo que foi moi importante para ela no futuro. Aí tedes un documento relacionado con esa estadía tamén en Plymouth. Ben, volveu a Vigo como axudante do laboratorio, pero xa a súa decisión profesional estaba tomada. Ela quería seguir traballando nese tipo de seres vivos. E o lugar do mundo onde había especialistas máis cualificados eran Estados Unidos. Entón, acadou unha bolsa, Fulbright, que lle permitiu acudir a unha institución moi importante en Massachusetts, a Ippon Woodhull Oceanographic Institute, donde estaba unha científica moi relevante, Mary Sears. Mary Sears, ni máis que aparece aí vestida como oficial da Mariña estadounidense, e era realmente unha científica de primeira orde mundial. Fixadevos o detalle de que foi o primeiro Congreso Internacional de Oceanografía foi presidido por ela. Era unha persona que moi preparada e cun gran recoñecemento. De alguna forma, Ángeles Alvariño, que tiña unha gran disposición para avanzar na súa carreira profesional, se viu reflectida nela como imaxen, como exemplo do que ela lle gustaría ser, non? Unha científica de éxito e con unha posición, ademais, preeminente nunha institución. Ben, ali estuvo, entre os anos 56-57, nese momento, cando rematou, xa tiña unha formación importante no grupo do zooplancton, pero quería continuar en América, nas institucións científicas norteamericanas, que eran as que lle ofrecían máis posibilidades. Pensado un momento en que as dúas científicas galegas máis importantes da segunda parte do século XIX, estamos falando de Ángeles Alvariño, pero tamén María Bonenburger, a matemática, as dúas realizaron a súa carreira profesional en Estados Unidos. Non era unha casualidade. Era onde tiñan o fios para poder facelo dunha maneira plena e con posibilidades, non? En maio de 1957 recibiu unha invitación para traballar nunha institución moi interesante a outra beira de Estados Unidos. Pasou da costa oeste á costa este, non? Perdón, da costa este á costa oeste. En concreto, na zona de California, La Jolla, onde viviría moitos anos. Era o Scripps Institution of Oceanography, onde lle invitaron a que traballara con eles. E ali se foi, e ali continuou realizando as súas investigacións. Estivo 11 anos, aí tedes unha fotografía da institución naquela época. Finalmente, en 1970, ingresou nun novo centro de investigación, que estaba prácticamente a carón do anterior. O sea, físicamente estaba na mesma zona. Vivía en San Diego, nun barrio con unhas condicións moi adecuadas e con un clima moi interesante, un clima mediterráneo moi agradable, que en algún momento lle interesaba porque o marido tiña problemas de saúde e ese tipo de clima lle favorecía moito. Hai que decir que durante todo este proceso o marido dela tiña unha carreira militar na Mariña Española, pediu permisos, foi alí, volveu para facer cursos en Madrid, se adaptou, se acoplou á carreira profesional de Ángeles Alvariño, algo que hai que salientar porque naquela época era absolutamente excepcional, non? Ben, en 1960, como digo, entrou a traballar noutro relevante instituto de investigación, que era un instituto gubernamental relacionado ca Axencia Nacional de Estudios Atmosféricos e Oceánicos, non? Estuvo traballando ali hasta que se xubilou en 1987. Se xubilou, pero seguiu activa, facendo moitas cousas, non? Bueno. Vamos a ver. Polo medio, en 1967, presentara a súa tese de doutoramento en España sobre os criptonatos, é dicir, ese grupo de animales que vimos antes, do Océano Atlántico. Ela tiña moitísimos recollidos porque, tanto cando estuvo en Inglaterra, como mesmo cando o tempo que pasou en Vigo,
como despois, por suposto, no Océano Pacífico, estivo recollendo exemplares moi diversos. E os criptonatos son moi importantes porque dentro do zooplancton indican a súa presencia guarda moita relación ca posibilidade de dispoñer de pesca na zona. E, además, algunhas especies de criptonatos son indicadores medioambientales, é dicir, guardan relación co estado do medio ambiente e, polo tanto, son moi significativo poder recoñecelos e poder seguir o seu estudio, non? Todo isto, como digo, acumulou cando presentou a tese de doutoramento en 1967 nun tribunal e que publicou logo no ano 1969 no Boletín do Instituto Español de Oceanografía. Cando se xubilou, como dixen antes, non permaneceu ociosa, senón que nese período realizou diversas estadías como profesora asociada ou visitante nas Universidades Autónomas de México, na UNAM, tamén na Universidade Federal de Paraná, en Brasil, e no Instituto Politécnico Mexicano. Ela se centrou moito nesas estadías en explicar as características do zooplancton e a súa distribución xeográfica, identificou novas especies e estudiou tamén o transporte artificial do plancton en novas áreas do océano. Ademais, coordinou a investigación oceánica dos países hispanoamericanos. Isto é moi resumidamente o seu percorrido científico, profesional, biográfico, non? O papel que desenvolveu ao longo de décadas sendo unha investigadora de referencia neste terreo. Tamén se interesou polas expedicións científicas españolas. Había algo que lle preocupaba a Ángeles Alvariño. Ela entendía que as contribucións hispanas ao coñecemento de América estaban moi pouco valoradas. E realmente houve expedicións científicas que desde España fixeron un labor importante. Entón, nos últimos anos da súa vida tamén se dedicou un pouco a promover estudios sobre este tipo de temas. Ben, na segunda parte da miña intervención me gustaría falar de algo que normalmente as biografías convencionais sobre ela adoitan non considerar, non? É dicir, nos contan todo isto que eu veño de explicar máis ou menos ampliado, pero aí permanece, non? E a mí me parece que hai unha parte sustancial da carreira de Ángeles Alvariño que desa forma queda oculta e que é fundamental para entender o que foi o seu labor e que ten que ver con como ela afrontou todas as dificultades, todos os atrancos que tivo para poder desenvolver a súa carreira profesional superando as discriminacións que tivo. En primeiro lugar, vos vou a situar un pouco no contexto, porque senón non entendemos nada. Hoxe en día existen dificultades para o acceso da muller a moitos ámbitos, non? Pero a situación, afortunadamente, ten mellorado moito. Pero fixadevos estes datos que vos ofrezo aquí, moi resumidamente. Cando nace Ángeles Alvariño, no curso 1916-17, só había 33 mulleres no sistema universitario español. Eran un 0,17% do total. 33 mulleres. En 1935-36, cando ela estaba estudando en Madrid, as cousas melloraran algo. Pasaran a 2.588, un 8,8%. Moi pouco, pero o cambio era relevante. Se notara que houbera unha modificación notable. Do alumnado de Ciencias, na Facultade de Ciencias, dos anos 30, só un 15% eran mulleres. Esa era a situación. Ese era o punto de partida. Lóxicamente, ese punto de partida significaba que todos os presuicios que hoxe podemos ter sobre as mulleres e que se estamos vendo todos os días, o vemos estes días nos debates no Congreso, o vemos todos os días na sociedade, imaginadevos os presuicios que había nos anos 30, cando Ángeles Alvariño estudou, nos anos 40-50, cando empezou a traballar, e aínda nos 60 e nos 70, e o que ela tuvo que afrontar. Pero con unha circunstancia, que Ángeles Alvariño tiña un carácter absolutamente indomable e de ferro, no sentido que non aceptaba, como ela dixo nunha ocasión, eu non son das que me inclino e acepto calquer tipo de humillación. Formou parte da segunda xeración de oceanógrafos, eran 8 que se integraron no Instituto Español de Oceanografía e eran o 25% do personal investigador.
Antes vos falei do tema do pai. O tema do pai é moi significativo. O pai, para Ángeles Alvariño, é unha figura fundamental. Pero aquí o explica ela nas súas notas. Deseaba estudiar medicina, carrera que constituyó la más preciada ilusión e interés de mi vida desde que tenía 4 años. Pero mi padre no me permitió seguir esos estudios, considerando que no deseaba para un hijo suyo los sufrimientos y gran responsabilidad que trae consigo los trabajos y desvelos para aliviar el sufrimiento humano. Este é a súa testemunha, non? Pero máis relevante que isto é a resposta dela. Ante esa oposición paternal, yo también me afiancé en mi posición de modo que si no estudiaba medicina, no me decidiría por seguir ninguna otra carrera. Por tanto, desde junio del 33 hasta octubre de 1934, máis dun ano, mantuve mi posición y así mismo mi padre sin claudicar a mis proyectos. Al fin, encontrando sin valor el tiempo sin dedicarlo al estudio, decidí estudiar Ciencias Naturales en la Universidad de Madrid. Este era Ángeles Alvariño cando era unha moza. E este foi Ángeles Alvariño sempre. Cando empezou a traballar en Vigo, que, como digo, se dedicou a diversas áreas de investigación ata que se volcou no tema do zooplancton, tamén tivo problemas. Bueno, o primeiro destino que lle puso o director do centro do laboratorio de Vigo foi ir á biblioteca e ordenar fichas. O típico traballo femenino, non? Pero claro, inmediatamente viñeron os roces e os desencontros. E en un momento determinado ele escribiu esta nota ao responsable da comandancia de Marina de Vigo, que era a autoridade máxima. Decía, viene siendo objeto de trato desconsiderado y de persecución por parte del director del laboratorio, quien aprovecha cuanta oportunidad se presenta unas veces y provocando las otras, afirmando y negando los hechos, autorizando y luego negando sus propias palabras y fomentando y alentando la discordia entre los dos biólogos, ella y un compañero varón. No teniendo fundamento para la persecución de que soy objeto, recurre a hechos pasados que tienen por base la mentira. Fixadevos que ela non se calaba, non aceptaba e ademais escribía á autoridade queixándose de forma directa e con unha linguaxe nada eufemística nin implícita, moi directa sempre. E continuaba, persecución despiadada, sin momento de reposo, buscando a la persona, provocándola, a fin de hacerle caer en falta, riñéndome en forma asfitada e histérica, recurriendo a todos los medios, en particular a la mentira y a la calumnia. Esta era o que decía Ángeles Alvariño. Sabemos desto, como digo, pois porque temos o seu arquivo. Normalmente os científicos isto non queda. Se tiran os papeles, só quedan os artigos que publican. Pero aquí, neste caso, podemos dispoñer desas testemunhas, non? Por suposto, isto non é toda a verdade. Habría que escoitar a voz do director dela, que ao mellor tiña argumentos, pero é unha versión que eu creo que hai que respetar e coñecer. Cando presentou a tese de doutoramento, no ano 67, recibiu a máxima nota, pero ela quería, por cuestións do seu propio currículo, optar ao premio extraordinario, que só se dá a unha ou dúas das teses de doutoramento que se presentan no ano. Entón, non se cortou un pelo e lle escribiu a Manuel Fraga Iribarne. Manuel Fraga Iribarne o coñecía porque a súa muller, Ángeles Alvariño, lle dera clases particulares. E Manuel Fraga Iribarne era o ministro de Información e Turismo nese momento. Entón, dixo, quero ver que pasa para que eu poda ter o premio extraordinario. Non lle pedía un favor, lle decía que se lle tivera en conta. E Manuel Fraga tomou contacto co presidente do seu tribunal, fixo xestións, e dixo, non pode ser porque o premio extraordinario vai ser para Menganito. Pero ela pediu o fixo que se moveran. No ano 77, cando xa estaba en Estados Unidos, en un momento determinado, Ángeles Alvariño escoita na radio a ministra de Comercio, ela, o seu centro de traballo dependía do Ministerio de Comercio. Escoita a Juanita Morris, que aparece aquí, Juanita Krebs. Bueno, Krebs era o nome do marido. En Estados Unidos sabedes que é moi habitual que as mulleres se poñan ao casar o apelido do marido. Ela realmente o seu apelido propio era Juanita Morris. E aí está co presidente Jimmy Carter, non nesta foto.
Pois ela escoita na radio que lle fan unha entrevista a Juanita Morris explica que sí, que hai que defender as mulleres, que non se pode admitir a discriminación laboral das mulleres. Entonces, inmediatamente se senta e empeza a escribirlle a carta que aparece a continuación. E a carta que aparece a continuación pois é unha carta que, por suposto, non vou ler con detalle, nin comentar moito, pero, bueno, en resumidas contas, ven dicindo, de forma moi directa, como era ela, sí, escoitei esta conversa e teño que decirlle que é verdade, que existe discriminación ás mulleres e, además, no seu departamento, e, además, no centro de traballo. E eu a vivo. E é unha discriminación que afecta ao tema de ser muller e que afecta tamén a orixe. É dicir, as latinos ou as procedencias de hispana tamén temos aí un plus de discriminación. E en vez de detallar como funciona todo eso, utiliza a palabra mafia para falar de como os homes do seu laboratorio mantiñan un control para que só os homes ocuparan os cargos máis relevantes, lle ofrece moitos datos, lle comenta con moitos detalles todo este proceso e lle dice que está farta de que cheguen comisións do goberno a investigar ou a ver como está este tema, pero como son parte do propio goberno, ao final nunca se fai nada, non son operativas, que ela intentou promover cambios e que non foi posible e que lle pide, unha vez que hai unha nova administración, acababan de ganar as eleccións o presidente Jimmy Carter, que, por favor, tomaran cartas no asunto. É unha carta excepcional que lle dirixe a ministra en ese momento, no ano 77. De onde viña isto? Isto non viña de ninguna casualidade. Ela, efectivamente, levaba anos pendientes dese tema. E, además, claro, nos anos 70 en Estados Unidos se estaban movendo moitas cousas, máis que aquí. A parte da loita polos dereitos civis, a non discriminación dos negros, tiña nacido o Movimento de Liberación da Muller, que estaba moi activo, non? E ese movimento propiciaba unha batalla cultural na sociedade, onde escoitamos no Congreso que se falou de cultura de violación. Cultura de violación é un término, é unha denominación que se estableceu neses anos. É dicir, o Movimento de Liberación da Muller en Estados Unidos se estaba propiciando un cambio cultural moi notable. Entón, Ángeles Alvariño, que sempre tivera conciencia dos seus dereitos, conecta con ese pensamento do momento e, por exemplo, ao seu xefe do centro de traballo, a Brian Rothschild, lle escribira xa no ano 74 este escrito, donde, como sempre, ela ten unha forma de escribir moi directa. Non anda, é unha muller de ciencias, non anda con moitos subterfugios, con moita literatura, e lle dá datos. E lle dá datos e dices, vamos a ver, mulleres que traballan aquí, somos 20, homes 55, cargos superiores, non hai mulleres, e lle vai pasando todos os datos. Non? Isto non pode ser, isto é unha discriminación total. Entón, ela, eso en no ano 74, é algo que xa lle afectaba, que estaba traballando, tiña unha elevada sensibilidade. Por iso non é de extrañar que lle escriba a ministra. Esta resposta é a resposta que lle dá Juanita Krebs a petición de Ángeles Alvariño. Lle di que a súa alegación é moi seria, e que vai promover un estudio, unha investigación sobre ver que pasa no seu centro de traballo. Ángeles Alvariño lle volve a escribir e dice que, bueno, espera que se faga algo, pero non está moi esperanzada, porque ve que a iniciativa que toma é basicamente que xente do propio Ministerio de Comercio investigue o que pasa no Ministerio de Comercio. Entón, ali utiliza unha frase que repite continuamente. Iso é poñer aos raposos ao cuidado das galiñas. Ela ten moi claro un concepto que é básico. Cando ti queres estudiar nunha institución como funciona, o que tese que procurar que alguén de fora da institución, alguén independente, o analice. Si son os propios integrantes da institución, vai haber un sesgo de coleguismo, de corporativismo, que tende a buscar a minorar a crítica á institución. Alvariño tiña clarísimo e non para de decir non se pode poñer os raposos ao cuidado das galiñas.
Bueno, que pasou? E vou rematando. Efectivamente, se nombrou unha comisión, ali foi lle encargaron a un representante do Ministerio de Comercio, foi a La Joya, convocaron Ángeles Alvariño, a súa filla me comentou que a acompañou como unha especie de abogado a esas sesións, estuvo 2 mañáns, 6 horas, con unha serie de personas explicándose a situación na que ela estaba, por que había esa discriminación, pero lamentablemente non se correxiu, Alvariño non conseguiu promocionar do grado que tiña, nin elas nin as súas compañeras, pero deu a batalla hasta o final. A mí me parece que a día de hoxe é importante rendir homenaxe ao labor científico de Alvariño, ás 22 especies de zooplancton que describiu, pero tamén me parece que debemos de rescatar este outro aspecto pioneiro en tempos tan difíciles para recoñecer o valor dunha muller, como podía ser de outro colectivo, que nunca se pregou a discriminación, que reclamou os seus dereitos e que, mesmo a carón de facer ciencia de calidade, tamén reclamaba un trato igualitario. Nese sentido, considero que é un exemplo para todos nós e para vos, non, como xente nova, que o teñades sempre moi claro na cabeza. Hai que reclamar os dereitos de todos para ter un trato e que se nos recoñezas a todo por iguales, vale? E con isto remato. Moitas grazas. Non sei se está prevista algunha pregunta ou... Se eu sei a resposta, sí. No. Primeiro, dar as gracias á invitación que recibimos para poder participar da actividade. Me pareceu moi interesante todo o que se aportou e o papel que desempeñou, pero, sobre todo, estamos traballando concretamente no Instituto, hai un proxecto que fala de bioindicadores do estado de saúde do río Miño, e é un concepto para os alumnos que chega un pouco de refilón nada máis, e me parece unha oportunidade maravillosa, xa sei que queda moi ao marxe, moi lateralmente na conferencia, pero me parece un tema importante que recalquemos ese papel de Ángeles Alvariño no coñecemento dos novos bioindicadores, ese papel tan importante que teñen na sociedade na actualidade, e que unha voz experta como a súa nos explique un pouco este concepto, que para os alumnos, xa digo, sona un pouco como que me están contando, non? Sí, claro, é dicir, vamos a ver, hoxe en día, claro, estamos moito máis preocupados polo medio ambiente, por todas as problemáticas que temos en riba, bueno, que non é problemática, que é un risco enorme, non, que estamos aí afrontando, non? Non temos o cambio climático, temos a crisis climática, é dicir, estamos en unha situación de emerxencia, non? Entón, claro, nos tempos onde Ángeles Alvariño era investigadora, esta conciencia non existía. Empezaba a ver os primeiros, igual que había o inicio do movimento de reivindicación dos dereitos das mulleres, tamén estaba empezando o ecoloxismo, os movimentos ecoloxistas, mesmo en California, en Berkeley, por aqueles anos, etc., pero ainda non estaban. E os científicos, a ciencia tamén se move en función da sensibilidade da época. Non eran tan conscientes destes temas. Pero é verdade que cando estudiou o zooplancton non só se interesou por describir especies novas, sino tamén como se distribuían, como se movían ao longo dos océanos e, sobre todo, por distinguir que especies eran significativas a hora de indicar a saúde do ecosistema. É dicir, cando hai abundancia deste tipo de microorganismo, isto significa que o ecosistema está san ou en condicións de estabilidade. E cando isto empeza a escasear, significa que o ecosistema ten riscos. E ela o visualizou no que ela coñecía, que era zooplancton. O tivo en conta e fixo importantes traballos. En ese sentido, foi unha pioneira tamén, porque, lóxicamente, se podía quedar na parte descriptiva de decir hai isto, e isto é o que me encontro, e punto. E iso foi moi importante no seu labor. Como digo, despois, además, coordinou os estudios de distribución do zooplancton
e tamén o seu papel bioindicador nos países hispanoamericanos. Se volcou na parte final, cando se xubilou, realizou un labor moi importante. En Galicia, nos anos 50, foi moi importante un catalán, Ramón Margalef. Ramón Margalef, eu cando estudei bioloxía, tiñamos o libro de texto, era de Ramón Margalef. Eu tirei moitos libros, pero este o conservo aínda, porque Margalef era un fenómeno. E Margalef estudiou o río, aparte de estudiar o fenómeno de como nas rías galegas entran os fondos cheos de nutrientes e suben, upwelling, non? Afloramento, e enriquecen as rías para que produzcan tal cantidad de materia orgánica que é o que fai que as rías baixas sean tan ricas, pois tamén se meteu nos ríos e fixo estudios nos anos 50 moi interesantes sobre plancton e sobre bioindicadores, que eu creo que son dos primeiros que se veron de realizar. Logo, hoxe en día, claro, máis xente, etc. Isto é moi importante, do mesmo modo que nas cidades, eu cando era profesor, pois traballábamos con liques, que, sabedes os que son os liques, non? Estes seres simbióticos, que están en todas partes e que tamén nos axudan, simplemente observándoos, a ver a calidade do aire, dunha maneira cualitativa, non de cantidade. Todo isto son cousas que empezamos a traballar e a ter en conta no momento en que existe unha preocupación medioambiental. E Ángeles Alvariño, pois eso o tivo en conta. Inicialmente non, pero segundo pasaron os anos, claro, eu dixen antes, ela se sentiu condicionada polos movimentos en defensa dos intereses das mulleres. Vivía en California nos anos 60-70, pero que ali tamén estaba un dos verces do ecoloxismo. Todas as ideas chegaban, non, da sociedade ás persoas que estaban dedicadas ao estudio. Pois moitas gracias a vos pola vosa presencia e por estar acompañándome este rato. Moitas gracias.